Ben queridos irmáns da horta, benvidos a un novo vídeo. En esta ocasión imos falar sobre patacas. Estamos na nosa plantación de patatas Jaerla. A variedade Jaerla é a raíña das patacas do cedo, das patatas temperáns en toda Europa. E iso débese única e exclusivamente a que o seu ciclo de produción vai de 60 a 90 días despois de poñer as patatas nos surcos ou nos rejos, como decimos aquí. Despois de plantalas, o seu manexo é moi sinxelo. Só hai que facer dúas operacións, que son a limpeza de herba entre plantas e o aporque, acoballamento, como lle chamen en cada lugar, que consiste en verter terra sobre os pés da planta para darlle máis amplitud ás raíces e que poidan desarrollar máis patatas. Como o noso cultivo é máis ben pequeno que grande, podemos lle facer outro tipo de traballos ás nosas plantas que en producións grandes non poden facer pola man de obra, sempre buscando a excelencia do produto. E cando falamos de traballo, referímonos á poda da flor. Isto é unha práctica habitual nos países andinos. Sácanlle as flores ás súas plantas de patacas para que mellore a produción de patacas. Antes de rematar, vouvos a pedir, como sempre, que lle deades a like, que se os gusta este contenido o compartades e ademais que os suscribades a miña canle de YouTube, que en breve vamos a por vídeos longos. Así que, meus irmáns, moitas gracias por aguantarme e ata un novo vídeo.